Que o queixo de San Simón é moi apreciado é algo que quedou patente nesta 17ª edición da Feira Vilalbesa. Ali acudiron centos de persoas a degustar e mercar os máis de 8.000 queixos que se puxeron á venda cuns prezos que oscilaron entre os 7 e os 12 euros. Unha feira, por certo, con bastantes novidades. Bueno, este ano aumentouse e fixéronse un concurso de blogueros, o concurso de tapas vai a máis, isto estamos intentando que cada día crezca máis como feira e máis como produto. E vaya se o están a conseguir. Nesta última década a produción do queixo de San Simón medrou nun 70%, chegando ás máis de 450 toneladas no pasado ano. A súa forma, unha cor conseguida grazas ao fume de bidueiro e unha leite de primeira calidade fan deste produto un auténtico manxar. O sabor que ten, que o identifica, o sabor que ten, é polo que máis me gusta. Ese sabor, non sei, ten un toque especial, algo inconfundible, o queixo de San Simón, moi ben. Veño todos os anos, xa debe ser a 10 anos ou así que veño, e o queixo, bueno, o queixo da verdad que é para min é dos queixos máis ricos que hai, tanto españoles como estranxeiros. E nada, moi ben, é unha feira preciosa e cada ano vai a máis. Os queixos da denominación de orixe San Simón da Costa están hoxendía presentes na maioría de grandes superficies comerciais.